Son as 9:28. Hoxe esta casa vivía un día de festa porque se estrea unha nova produción dos nosos compañeiros de Voz Audiovisual. Esa nova produción de ficción chámase O final do camiño. Esta mañá tiña lugar a estrea en Madrid e a esta hora se está estreando en Santiago de Compostela, na capital de Galicia. Ali está vivindo esa estrea a nosa compañeira Lucía Vidal. Que tal? Moi boas noites. Estamos en el Auditorio Abanca de Santiago de Compostela y me acompaña la guapísima Cristina Castaño. Cristina, moi buenas. Hola, moi boas tardes. Acabamos de sair, ademais, fomos testemunhas excepcionais do primeiro capítulo desa serie que se estrea mañán para todo o público, O final do camiño. Que tal foi esa experiencia de verse en pantalla, Cristina? Pois mira, a primeira vez que me vin agora no episodio foi pola mañá en Madrid, que tivemos a rolda de prensa, e agora a segunda vez é aquí. E a verdade é que esta versión é a dobrada, e vinme dobrada a mí mesma, que por certo encantoume. Gustoume moitísimo, así que estamos moi contentos porque a reacción do público ademais foi moi boa, xa o ves que saímos encantados, entón estamos expectantes polo que pode pasar mañana. Bueno, vimos na pantalla unha raíña Constanza espectacular e non perdín detalle deses zapatos amarelos que hoxe traes para esta estrea, desafiando completamente o que din que é a mala sorte. A verdade é que sí, eu se vexo unha escalera paso por debaixo e mal non me vai, así que non hai ningún problema. E esa última mensaxe para toda esa xente que mañá vai poder ver en directo xa esa serie O final do camiño, cal crees ti que será o argumento, o ingrediente que enganchará o público galego? Mira, eu penso que son uns guións maravillosos, é unha serie feita con moito cariño, con moito traballo, con moita ilusión para toda España, feita aquí na nosa terra, pero independentemente de todo iso, do cariño que nos lle poñemos, é unha serie de aventuras con tintes históricos e vamos a aprender de historia. Fálase do século XI, que é un século que non coñecemos moito, de reis, de intrigas palaciegas, de aventuras, de conquistas, de amor e de desamor. Penso que son ingredientes de sobra para que a xente se enganche a serie, e sobre todo porque fala da nosa catedral, da Catedral de Santiago de Compostela, coñecida no mundo inteiro. Que máis podemos pedir? Exactamente. Cristina Castaño, un placer verte na pantalla e tamén en persoa. Moitas gracias a vos. Moitas gracias. Unha das protagonistas desa serie, O final do camiño, dicimos, Cristina estivo por partida doble, primeiro en Madrid esta mañán na presentación agora en Santiago, na capital estivo tamén un equipo de V Televisión, o noso compañeiro Iago García recabou máis testemunhas de protagonistas do final do camiño. Bienvenidos a Compostela, a Jerusalén de Occidente. Estos tres personajes, como dices, son los pilares un poco, ¿no? Los ojos del espectador, donde van a ir pasando, y muy diferentes, cada uno muy diferente. O sea, Gonzalo es un guerrero, de honor, y evidentemente su primer pilar yo creo que es eso, el honor y el valor de ser el jefe de la guardia, y lo que él quiere es que todo fluya en el pueblo y el orden. Ahora mismo se utiliza mucho la diplomacia, pero entonces se recurría mucho a la violencia, ¿no? La voz de aquí mando yo y cortar cabezas, y es lo que hacía. Hemos visto muchas series de época del medievo, pero extranjera, en Inglaterra, en Alemania, en Francia, pero en España creo que muy pocas veces se ha visto retratado de alguna manera el siglo XI. Yo, en el momento que tuve la primera separata de Doña Urraca, empecé a indagar y vi que era una persona tan apasionante, tan fuerte, y que consiguió reinar sin un hombre, pues me llamó muchísimo la atención. Entonces ya dices, hay que ponerle peso a esta señora, hay que ponerle peso y hay que ponerle voz. Tú estás en un escenario que parece parece real, es de la época, hace frío, que es el frío que tenía que haber en la época. Eso te ayuda a componer el personaje y meterte en la historia. Es una época muy salvaje, es el siglo XI. Era barro, sangre, hierro, ambición, poder y Dios. Los valores eran muy diferentes a los que tenemos hoy en día. No podemos juzgar a las personas a partir de cómo vivíamos las cosas. Este hombre era sangriento, ambicioso, pero tenía un objetivo principal, que era ser un buen rey. Una mujer en un mundo de hombres marcado por el sufrimiento que le han provocado ellos, y por un mundo de intereses
cómo ella es capaz de sobreponerse, cómo es capaz de ocultar lo que ella siente y anteponer las prioridades del reino. Veñen bons tempos para Plácido e Serena. Vexamos o tempo que ven pros demais. Tarifa Plana Seguros a Banca patrocina este espazo. Y 34 minutos, momento para la información del tiempo en Más que Contar. Xavi Fonseca, buenas noches. Muy buenas noches, Gladys. Pues después de varios días consecutivos con sol, con un tiempo muy seco en Galicia, hoy por fin hemos recuperado la esencia meteorológica de nuestra comunidad en esta época del año, que eso naturalmente es la lluvia. Hoy ha sido sobre todo un día de mucha humedad de todas formas. Ha sido una jornada muy gris. Las nubes bajas han estado presentes tanto por la mañana como por la tarde en toda la comunidad, impidiendo el paso normal de los rayos del sol. También ha llovido. Lo ha hecho de forma débil e intermitente y sobre todo en las provincias de Lugo y A Coruña, pero sin grandes acumulaciones, por debajo de los 10 litros por metro cuadrado. La humedad que hemos tenido encima ha sido como consecuencia de los vientos de componente norte, que también han provocado un importante descenso de las temperaturas y nos ha dejado una sensación térmica de bastante frío. En fin, que hoy hemos tenido una jornada típica del invierno gallego. Que la lluvia hacía falta. Tiene que llover más. Tendría que estar así una semana entera. Pues porque la necesita el campo y yo creo que la gente, los árboles, los pájaros, todo, la naturaleza la necesita. Pues sí, necesitábamos un poco de lluvia. Mañana pocos cambios en Galicia. El anticiclón de las Azores se mantiene al noroeste de la península ibérica y desde aquí seguirá aportando mucha humedad a través de los vientos de componente norte. Así que mañana de nuevo una jornada bastante gris en buena parte de la comunidad y también con lluvias débiles e intermitentes tipo orvallo que van a caer únicamente en las provincias de A Coruña y de Lugo, especialmente en la costa norte de Galicia. Ojo también mañana a la costa norte porque tenemos activado un aviso de color amarillo por mar de fondo de noroeste con olas que podrían llegar hasta los 4 metros de altura. Sin embargo, a medida que nos desplazamos hacia el sur, el ambiente será un poco menos húmedo. En la zona centro del país, pues esperamos nubes de tipo bajo, pero ya no esperamos precipitaciones e incluso en el sur de la provincia de Pontevedra y de Ourense habrá momentos para ver el cielo un poco más despejado. También, por supuesto, habrá nubes de tipo bajo. Las temperaturas se quedan sin cambios significativos. Las mínimas seguirán registrando valores positivos en toda la comunidad. Hasta los 10 grados podrían llegar en algunas zonas. Y mañana las máximas ascienden, en todo caso, de forma muy ligera. Podrían oscilar las máximas más altas entre los 13 y los 16 grados. Eso sí, como hoy, con ese viento de componente norte, el ambiente será bastante fresco. Y hoy en Historias del Tiempo volvemos a hablar del aire frío de origen polar que ha sido y sigue siendo protagonista en Europa y muy pronto lo será en Galicia. Después de asistir como espectadores al episodio de frío extremo que ha asolado Europa y que ha dejado más de 80 muertos, el aire polar ya ha fijado un nuevo destino, Galicia. El anticiclón sobre el continente y la borrasca sobre el Mediterráneo han creado hasta ahora un corredor para que el aire siberiano invadiese el continente. Pero esta semana la configuración va cambiando poco a poco, algo que ya estamos notando con la presencia de nubes, algunas lluvias y vientos del norte. Esta vez el anticiclón se va a situar sobre el Atlántico y una borrasca en Europa. Las altas y bajas presiones van a crear un corredor de aire polar marítimo que llegará hasta nuestra comunidad. Este mapa, que refleja la temperatura del aire a unos 1500 metros de altura, muestra esa entrada de aire polar, representado en color verde. La previsión indica que el viernes la cota de nieve estará sobre los 1000 metros de altura. Será complicado que nieve por debajo de esa cota porque aunque las temperaturas descenderán notablemente, faltará un ingrediente importante, la lluvia, que no va a ser tan protagonista. Al final es la presencia de humedad lo que marca la diferencia entre un paisaje helado o cubierto de nieve, tal y como ha ocurrido estos días con el frío siberiano.
Foi un aire húmido e seco en principio, deixou temperaturas extremadamente baixas na zona de Rusia, por exemplo, con ata 40 grados baixo cero en algúns puntos. En Italia, por ejemplo, vimos imágenes como estas en Roma, cielo despejado pero con mucho frío e intensas heladas, y al mismo tiempo, en la zona este del país, la nieve cayó sobre el nivel del mar debido al efecto lago, un fenómeno que se produce cuando una masa de aire gélido y seco se encuentra con una fuente de humedad y produce grandes nevadas. Pois neste caso, dado que a masa de aire, digamos que viña dende o noreste, foi o chegar ao mar Adriático, aí foi onde se cargou. De feito, se vemos a cantidade de neve acumulada por esta masa de aire, pois é moi curioso porque se deu casi toda na metade leste da península itálica e non tanto na zona oeste, onde a neve pois non chegou con tanta intensidade. As nevaradas máis importantes foron a orillas do Adriático. Este fenómeno meteorológico es común en los Estados Unidos debido a la presencia de los grandes lagos, el mayor conjunto de lagos de agua dulce que existe en la Tierra. Exactamente, eso é o que sucede tamén pois en zonas como Chicago, por exemplo, en os Estados Unidos están moi afeitos a este tipo de entradas de aire frío procedente do noreste, que obviamente a orillas do Atlántico deixa moita neve, despois se vai secando, se recarga de humidade nos grandes lagos, se deixa en Detroit, en Chicago, etc. Todas estas zonas pois tamén grandes cantidades de neve. Isto foi o que pasou esta fin de semana en Italia, tamén en Grecia e tamén nas zonas de Turquía. El aire polar marítimo no dejará nevadas copiosas en Galicia, pero el fin de semana descenderán las temperaturas máximas, así que la sensación de frío será intensa. Veñen bons tempos para Plácido e Serena. Vexamos o tempo que ven pros demais. Tarifa Plana Seguros Abanca patrocina este espazo. O neno, a primeira maestra que ten é súa nai. Pensamos que maestro pode ser calquera. Non nos damos conta do importantísimo que é a primeira parte de unha persona. Verdadeiramente a miseria. Esta é a voz e a presenza dunha muller revolucionaria. É a historia de Antiacal, ou Tita, como a chaman en confianza. Os seus actuais 92 anos pode dicir que conseguiu moitos dos seus retos. Converteuse en universitaria, contra vento e marea, levou máis alá do que era no momento o concepto da pedagoxía. Hoxe é a protagonista deste fermoso documental A Palabra Xusta, afirma, ponlla Miguel Piñeiro. A todos os días, sin deixar un para ser. Antiacal, nacida na Habana, criada en Muras, chegou a escribir unha enciclopedia e viviu tamén unha historia de amor como un home fascinante. Que difícil debe ter sido condensar a súa traxectoria en pouco máis de 70 minutos. Miguel Piñeiro, boas noites. Eu supoño que o pensaches moito como falar desta grandísima muller con tanta traxectoria nun documental. Como foi? Bueno, pois o importante era deixala falar. Sí. Eu penso que ela era a que podía facer unha variante de xénero de biopic, non? Diferente. Dicir, donde en principio o que intentamos facer con ela é un documental, porque ela é a que aporta o documento, pero con esos personaxes que aparecen a maiores no documental, como é as cartas do seu home, como é a casa parada en Muras, as fotos, todas as fotografías que se foron atopando, pois vai un pouco máis alá dun documental e foi, ao final, con todo eso é fácil sintetizar e impactar nos diferentes momentos da súa vida. Falas desa casa de Muras, ela naceu na Habana, retornou cos seus pais. Por que nesa casa, que entendo que tanto significa para ela, non? Claro, esa casa para nós tamén era unha metáfora para poder facer unha volta á orixe, non? É dicir, se ela continuamente
fainos entender, non? E os que a coñecemos desde fai moito, dicir que, bueno, pois a nai é a primeira mestra dun neno, a educación sensorial e todo eso ocurre pois nos primeiros anos da vida dunha persona, pois dixemos, bueno, pois que mellor que ir voltar tamén a donde ela parte, non? A volta da Habana, ali estaba todo, digamos, o seu universo familiar e o seu universo paisaxístico, fotográfico, e ali estaban os sentimentos, non? Entón, tuvemos esa oportunidade de voltar a esa casa, que tamén estaba como esperando a que se fixera unha película nela, non? Porque estaba parada aí no tempo, cunhas texturas maravillosas, bueno, parecía que estaba esperando a ter esa conversa con ela. Claro, entendo que esa casa puxo máis sobre a súa vida, como dicíamos, Antía Cal ten a día de hoxe 92 anos, e xa moi pronto dixo aquelo de eu quero estudiar, ser universitaria como mulleres que hai na miña familia, non? Claro, ela ao nacer na Habana, non? E ao pasar os primeiros 9 anos ali, o referente das súas primas, da xente ca que se relacionaba todos os días, claro, ali as mulleres pois xa estudaban, xa tiñan un oficio, eran totalmente independentes, e eu creo que iso marcache inda hoxe pode ser tamén bueno, unha maneira de reivindicar un futuro, non? E entón, ela tiña moi claro, non? E a partir de aí, pois, toda a súa vida e toda a súa trayectoria está na búsqueda do coñecemento, sobre todo na búsqueda de facer ben, non? O que quería facer. Claro, eu entendo que esa formación que consigue nunha época na que as mulleres, non imos decir xa só as españolas, as galegas, dende logo, non estudiaban, a leva polo camiño de ser unha muller formada e xa entrando no camiño da pedagogía, non? Claro, penso que no camiño da pedagogía entra no momento que ten fillos tamén, non? No momento que ten fillos, eu penso que o primeiro que se pregunta é como educo eu, non? Aos meus fillos. E entón aí aparece esa, bueno, pues esa simbiosis entre de onde veño da universidade, teño coñecemento, quero traballar e ora teño uns fillos, como os educo e non me gusta nada do que vexo, non? E a partir de aí, tanto ela como o seu home, Antón Beiras, me sino que se plantesan e aí, de aí nace, digamos, esa necesidade de moito pragmatismo, non? Claro, pero que visión tiña xa tan avanzada aos tempos que hoxe en día poderíamos ver casi como normal para xa querer criar os seus fillos con ese concepto. Di ela, educar un fillo custa moitos cartos e leva moito tempo porque é un traballo finísimo, non? Sí. Claro, ao final eu penso que Tita en todo o documental, evidentemente, falas de Tita, todo é Tita, pero si estuviera contado en inglés e non conocéramos a Tita, estaríamos ante unha peza que é un homenaxe fermoso a todos os mestres e mestras que educan os nosos nenos todos os días, non? Certo. E iso é o que transmite Tita neste documental e eu penso que esa é toda a trayectoria da súa vida, non? Falase nun momento moi significativo na súa trayectoria porque ela é a fundadora dunha escola en Vigo, Rosalía de Castro, unha escola moi diferente, como era? Claro, ela, deso falaría mellor ela, pero eu penso que todo que é esa búsqueda e esa curiosidade, non? E esa dedicación a aprender faise realidade nesa escola, non? É dicir, ese é un proxecto piloto que arranca ela no ano 61 vía urxente, tamén porque ten que darlle escola aos seus fillos e a partir de aí nace un colexio moi diferente porque ela tamén busca unhas fontes moi diferentes, non? É dicir, tanto a UNESCO como o Museo de Pestalozzi en Xenebra, non? O Centro de Pestalozzi, ela deixas orientar, quere saber, quere aprender a facelo dunha maneira diferente e entonces todo empeza a ocurrir dunha maneira diferente. No documental ela conta, dicir, o primeiro diferente que ela cree que non se pode empezar a ir á escola aos 6, 7 anos. Aquí só se pode ir aos 6, 7 anos. Ela empeza a coller rapaces de 2 e 3 anos. Claro, rapaces. Conta esa anécdota de iba pola rúa en Vigo e a xente preguntábame creo que montaches un colexio que os nenos van como viñeron ao mundo, non? Como os mandaron ao mundo. Esa é a primeira revolución, non? E a partir de aí todo vai encadenado, non? Claro, era unha escola na que non só os nenos comenzaban antes, había educación tamén en inglés, despois introducción en galego, educación non relixiosa para a época. Quero saber como foi para ela traer a actualidade nesta rodaxe todos eses recordos, toda esa vocación que ten pola formación, foi sinxelo? Bueno,
dicir, ela tuvo que facer un esforzo tamén, primeiro emocional, non? Claro. Irse a esa casa, estar aí 7, 8 días traballando diante da cámara, despois outros 7 días facendo recursos con ela na paisaxe. Entón, bueno, aí había toda unha complexidade, non? De emocións, de recordos, e dificultoso centrar, non? E, sobre todo, organizar unha información. Entón, bueno, nos o que fixemos é plantexar unha rodaxe moi aberta, deixar que ela, según temas e según un pequeno timeline, non? Da súa vida, nos fora contando e construir o guión a posteriori, non? É dicir, con todo ese material. Ela, das 14 ou 15 horas de bruto que hai faladas con ela, as 14 ou 15 valerían tranquilamente, todas teñen principio e fin en todas as etapas, non? Miguel, te chegas como director a unha historia que ti coñeces, porque te topas con ela, con Antía, con Tita, na familia. Eu non sei se para un creador, para a persona que despois o plasma en imaxes nun contido audiovisual, é máis complicado, porque parte dunha información previa, sorprendeuvos con algunha anécdota que na familia non coñecerades? Bueno, o que sí nos sorprendeu a todos foi o de que todos viaxáramos co equipo e estuéramos todos metidos nunha casa que, bueno, que ainda que para ela era moi coñecida, despois de tantos anos e nesa situación, non, convertida casi nun decorado de cine, pois aí eu creo que cada un colocouse no seu lugar, non? Tita colocouse no seu, eu coloqueime detrás da cámara no meu, e entonces cada un, non deixamos que houbera aí moito... Conexións entre o personal e o profesional, claro, e sobre todo non botar mau do sabido, sino, bueno, deixar que nós xogáramos ca cámara e narráramos visualmente os sentimentos de que ela nos contaba, e ela, pois, tranquilamente falando ali para todos. Como foi iso de que atopáchedes un caixón enorme, un baúl, con cartas que lle escribira o seu marido, un home fascinante tamén? Sí, bueno, foron todas moitas coincidencias, non? Un día viaxei eu un ano antes de empezar a rodar, viaxara eu hasta casa, a casa estaba totalmente chea de telas de araña, pero non, digamos, por estar parada no tempo, non? Entón, empecé a facer fotos e, bueno, ao cabo dun mes, dous, empezamos a ver as fotos e vimos que, bueno, que había moitos encuadres, que xa había como un storyboard aí, non? Nese momento tamén coincide que Tita ten unha caixa moi grande con todas as cartas do seu noviazgo e, bueno, incomódanlle un pouco ese caixón de cartas, non? E entón eu digo, bueno, deixame ese caixón que... E entón empezamos a mirar as cartas, o primeiro que descubrimos era que había 601 numeradas. É dicir, eran numeradas, era unha por día, non? Enviábanse unha diaria. Estaban totalmente numeradas, perfectamente empaquetadas, e entón empezamos a fusionar as dúas historias, non? A casa, as cartas, e que todo eso fora o que movera a Tita a iniciar esa viaxe a Ourixe e que nos contara a todos, xogando como xogaba ela cos alumnos na clase, a palabra xusta. Claro. É dicir, no menos palabras, que as menos palabras posibles, e no menos tempo posible, contanos 92 anos de vida. Sí. Hai que dicir que Antía perdeu, por desgraza, o seu marido hai anos, pero si aparece, como dis, reflectido nunha voz, non? Neste filme. Sí, as cartas son as que van facendo como un pequeno anexo, non? De esa viaxe, e as que incluso interaccionan, non? Na conversa con Tita. Tuvemos a sorte tamén de que esas cartas foron leídas a voz en off por Javier Gutiérrez, por o actor. E entonces, bueno, pues ao final na película documental hai 4 actores moi definidos, non? A casa, a paisaxe, Muras, as cartas de Antón e as fotografías, non? As fotografías, hai unha documentación fotográfica moi impresionante, non? É dicir, ao final, con todos esos elementos consigues que Tita faga unha conversación con 3 séculos, non? Fala co século XIX, na Ourixe, fala todo o que lle ocurre na vida no século XX e ponse diante da cámara no século XXI. Como dirías que estéticamente este traballo, Miguel? Porque desde a nosa percepción é moi íntimo, con moitísimo detalle, lévate o mundo que viviu ela, non? Sí, bueno, o que quixemos, en principio, foi respetar as luces desa casa, non? Porque nos pareceu que era moi pictórica, que había unhas referencias de Vermeer, así dunhas pinturas. Entón, bueno, iso foi o primeiro que quixemos facer. E, por outro lado, o que quixemos facer tamén é interpretar unha mirada xusta tamén ca paisaxe de Muras, do Sistral,
do territorio, non? Eu penso que ao mellor, pois, bueno, que é unha peza un pouco preciosista, ademais, non o sei, pero bueno, todo eso despois acompañado ca, decir, traballado tamén ca banda sonora de Nani, ca voz de Rebeca, non, Montero, que é un pouco a que representa a casa, que conversa desde a casa con Tita, pois fai unha peza redonda. Xa tivo lugar unha presentación, cando podemos ver a palabra xusta, esa palabra xusta que lle pedía aos seus cativos Tita, en máis lugares, en máis salas galegas? Bueno, pois estuvemos en Vigo, estrenamos en Vigo 26 ou 27 de decembro e ahora estrenamos en Santiago de Compostela, nos cines Compostela, o 19 e o 20. Vai ter 3 sesións cada día, fixemos autoproducción e ahora estamos facendo tamén autodistribución. Claro, como foi eso da aventura económica e emocional, historia da familia e económica? Mellor non falar. Supoño que é terrible para poñer o lombo. Que dixo Tita cando veu o documental? Porque verse un así mesmo reflectido debe ser moi impresionante. Sí, bueno, penso que tamén era síntese moi emocionada, non? A mellor vese demasiado exagerado, non? Esa peza, e seguramente correxiría 1000 cousas, e volvería a repetir 1000 cousas, pero, bueno, gustalle, que iso é importante, non? Recibiches algún retorno da xente que xa o viu? Que che din? Cal é a sensación que ten o público que veu este documental? Bueno, penso que de todo o mundo, sorpréndelle un pouco, pois eso, o acabado da peza, o preciosismo que hai na peza, pero sobre todo, penso que todo o mundo é moi fan de Tita, non? Os demais pintamos pouco neste proxecto. Entendo, ti crees que hai tanto que contar desta muller que igual non se lle tratou xustamente, que tiña que ser unha historia anteriormente contada? Sí, eu penso que cando escoitas falar a alguén así con 92 anos, que foi cando se rodou, ela ahora vai cumplir 94 en abril, o que botas de menos é que pasou desde que se jubilou nos 80 hasta ahora, onde estuvo, non? Estuvo en algún consello de educación, estuvo en algún consello asesor, estuvo... É dicir, iso que botas de menos, non? E entonces, eu penso que tamén esta peza pode correxir ese tipo de erros que podemos ter todos, non? Que a xente que chegada a unha edad, pois, queda un pouquiño fora, non? Da dinámica da vida e eu penso que este é un bo exemplo de que eu creo que é un erro moi grande ter a alguén 20 anos separado dunha actividade seguramente moi interesante para a pedagogía galega e para as escolas. Pois aquí queda máis que reivindicado. Non sei se era consciente do que foi a súa trayectoria, porque moito das persoas que teñen unha larga trayectoria dicir, non, eu non fixen nada. Eu penso que, bueno, ela ao final do documental dio moi claro, non? Solo me dicen o bo, nadie me dice o malo que fixe. Aí hai moita humildade, non? Pero eu penso que o que si é consciente do esforzo que lle levou, non? Dende logo. Miguel Piñeiro, Noraboa, é un documental fermosísimo, chamase A Palabra Xusta, teñen que estar atentos ao seu movimento polas salas de Galicia, que vale moitísimo a pena velo. Moitas gracias, boas noites. Gracias a vos. E grazas a todos, por suposto, que nos están vendo cada día, mañán, máis que contar, a partir das 9. Grazas por estar aí.